O Goberno local de Rianxo ultima a ampliación da rede de abastecemento e saneamento neste último tramo da legislatura. O alcalde rianxeiro afirmou que o programa electoral estase a cumprir nunha porcentaxe elevada. Os gobernos municipais afrontan a parte final da legislatura coas eleccións de maio no horizonte. O alcalde de Rianxo, Julián Bustelo, destacou as licitacións de obras realizadas ata o momento. Afirmou que, en xeral, están a ser de contías elevadas. Este último ano pechámolo máis ou menos con 1,5 millón de euros en licitacións. Xa superamos o medio millón fai uns meses neste ano 2026. Vamos, por tanto, polo bo camiño e vamos seguramente alcanzar, cando remata a legislatura, unha cifra moi destacada de licitacións de obras. Obras, como comentaba, que van encaminhadas a ampliar as redes de abastecemento e saneamento a maior parte do territorio posible, que van encaminhadas a facer renovacións de firme en distintos puntos, e obras tamén destacadas, como se van sair próximamente, que teñen que ver tamén con sostenibilidade, con eficiencia enerxética. A máis destacada é que xa está en licitación é a renovación do sistema de iluminación na Vila Rianxeira por medio millón de euros. Como dixo, isto xa é un exemplo dese alto volume de licitacións en canto ao seu importe total, pero tamén en canto a as actuacións que se acometen en todas as parroquias e centrados en mellorar os servizos públicos e estendelos onde non os temos, non? Por tanto, contentos por ese resultado que estamos tendo e, como dixo, que ainda vai ser máis notable ao remate da legislatura. E afirmou que o programa electoral estás a cumprir nunha porcentaxe destacada. Hai cousas que quedan pendentes por acadar, hai cousas que se recolleron no programa electoral e que se están traballando, que se verán cumpridas nos próximos meses. Este mismo pleno pasado aprobábamos esa relación de postos de traballo, que era unha das cousas que tiñamos no noso programa electoral que faríamos, e unha das cousas que tiñamos no programa, por suposto, era traballar nese sentido de ampliar as redes de abastecemento e saneamento, de mellorar os accesos aos núcleos, de mellorar, en definitiva, todos os servizos públicos. Nese sentido, fíxose moito. Hai un elevado volume de obras en marcha, pero sinalou que queda aínda traballo por facer, polo que garantiu o desempeño para deixalo avanzado ao máximo no que queda de legislatura.